Una piedra en el camino era rodar y rodar. Pero hay que saber llegar. Non pensaba facer ningún discurso, Pode ser, Román? ni tan siquiera cos profesores, Invente, Román, invente. pero... Moitas gracias por todo. Para min foi un honor estar en este instituto, foi a miña segunda casa durante moito tempo, sigo sendo. Pasei máis tempo aquí que na casa, os compañeros foron prácticamente da familia. O mellor que ten este centro sempre foi así, o mellor que ten este centro, o mellor patrimonio sodes vos. Sodes vos porque sei que me ides a pagar a pensión.